Jordan, supongo, lo hablábamos ahora con el míster, supongo que dada la situación toda que rodea, estaréis deseando que esto acabe cuanto antes, ¿no? Sí, hombre, a ver, está siendo un año muy complicado y sobre todo estas ya últimas jornadas cuando ya era cuestión de tiempo, ¿no? Que se confirmara el descenso, pues bueno, intentamos llevar las semanas lo mejor posible, pero no es fácil. Tú llevas aquí muchas temporadas, eres uno de los veteranos del vestuario. ¿Qué explicación le encuentras a cómo se acaba así? Bueno, yo creo que ya se empezaron a hacer las cosas mal desde el inicio. Empezamos un poco con el pie ya torcido en confección de plantilla, mucha gente nueva, incluso gente que llegó y luego acabó saliendo. Bueno, no vamos a entrar tanto en detalle porque si no igual se alarga mucho la rueda de prensa y bueno, después los principales culpables somos los que estamos en el verde. Creo que no estuvimos al nivel que exige la categoría, que es mucho, y bueno, plantilla también joven, con a lo mejor quizá falta de experiencia. Creo que se echó de falta gente que ya haya estado en esta categoría y bueno, ya te digo, yo el principal culpable y creo que los que estamos en el verde los mayores responsables. Sí, pero también hay una serie de condicionantes que en las últimas semanas están saliendo, ¿no? Los problemas económicos que estáis atravesando, un poco lo denunciaba ahora también Juanfran, la dejadez del equipo, tanto en viajes, en entrenamientos. Eso al final en la cabeza del jugador también os influye, ¿no? Sí, por supuesto que la situación es muy dura y eso lo hace todavía mucho más complicado. Cuando os digo que también tenemos gente joven, pues esa gente también lo pasa peor en estas situaciones porque bueno, pues, llevan menos en el mundo del fútbol, los alquileres hay que pagarlos todos los meses, y cuando no llegan ingresos, pues son gente que a lo mejor pues, no tiene ese colchón por detrás que a lo mejor, bueno, cuando ya llevan más años y trabajando, pues sea en el trabajo que sea, pues, te ayuda un poco a salir de situaciones complicadas. Entonces, bueno, sí que las semanas son duras, tienes que mediar un poco entre unas cosas y otras y bueno, creo que a los chavales en el día a día no se le puede reprochar absolutamente nada. Vienen aquí con las mayores ganas posibles, intentan hacer las mejores semanas posibles, y a nivel de actitud, creo que está siendo de 10 para la situación que estamos viviendo. Hola, Jordan, moi boas tardes, que tal? Bueno, eu xa sei que ti eres un dos capitáns, eres unha persoa que non ten medos a asumir as responsabilidades, pero cando falas desa pretempada, non, dese cúmulo de xogadores, evidentemente hai que mirar hacia unha dirección, creo eu. Entonces, ti como home de fútbol de tantos anos, cal crees que é a principal razón de que esto salira tan mal dende o principio? Polo tempo non te preocupes, que aquí o que necesites. Non, pero sí, é que creo que se fixeron moitas cousas mal en todos os ámbitos do Arenteiro, dende o cargo máis alto ata o máis baixo, é que son un cúmulo de cousas, non penso que unha soa haya sido a causa deste malo rendimento da tempada. Penso que sí, que xa desde o inicio, porque é unha cousa que foi moi llamativa, a cantidad de xogadores que pasaron en tan pouco tempo antes de iniciar incluso a liga, bueno, despois todos os equipos necesitan un proceso pa empezar a rendir. O ano pasado, con outro tipo de plantilla e demais, que ao mellor tardouse máis en confeccionar, e incluso tamén tardamos en dar ese bo nivel que acabamos dando o resto da tempada, pero bueno, xa che digo, penso que aí por aí empezou todo, pero despois son moitas cousas. Como decía ao principio, tamén o penso, non é por quitar responsabilidades ou culpa á directiva, que teñen moitas, teñen situacións que arranxar, pero bueno, eu son xogador, aínda que sea capitán, son xogador, sei que non estuvemos ao nivel. Houbo partidos que penso que competimos moi ben, que fixemos moitos méritos para haber sumado, sobre todo aquí na casa, pero bueno, cando estás aí abaixo tamén, veñen sempre mal dadas. Cando a veces os partidos están 50-50, sempre nos caían na contra. Bueno, xa penso que xa se falou outras veces, e aquí, bueno escapáronse puntos que outros anos, facendo o mesmo partido e rendindo, penso que mellor co rival, non se iba. E bueno, sabemos pola semana pasada polo teu compañeiro Chuca, non, que falou dunha reunión ca directiva que creo que é un pouco precipitada polo que non se podemos saber ou podemos averiguar por unha serie de reclamos que ibades facer vos. Non sei se dende entonces habedes solucionado algún asunto, se vos han dado algún tipo de garantía. ou se vos emplazaron a outra reunión máis adiante? Así como estamos en contacto ca directiva, intentan, bueno, pois ir arranxando estes problemas económicos que vimos sufrindo. Tamén estamos en contacto bueno, ca noso sindicato, ca ACE, e eles son os que nos dictan un pouco as pautas de, bueno, pois cando é necesario facer un comunicado, aínda que aquí públicamente penso que xa se sabe a situación que vivimos, pois ese tema de facer ou non facer o comunicado vai da man xa che digo, da ACE. A directiva reunímonos aquí como, bueno, como comentou Chuca, o outro compañeiro, bueno, eles trasládanos a situación do clube, o que están intentando facer para, bueno, darlle un pouco a volta ou arranxar o antes posible esta situación, e pouco máis. Nós intentamos exixirlles que estén bueno, que estén sobre todo cerca nosa, non? Que sean cercanos, porque, bueno, pa que vivan tamén un pouco a situación de moitos compañeiros que o están a pasar mal. Pero claro, de donde non hai non se pode sacar, imagino. Eu podo dicir moitas cousas malas que seguramente fixeron este ano, pero bueno, non poño en duda que se tiveran os cartos, penso que serían os primeiros en intentar arreglar isto. Lógicamente somos culpables, pero eu penso que se os cartos estiveran, non estábamos como estamos. Xa por último, eres un emblema aquí en Espiñedo, 4 anos, has vivido a parte máis importante, máis bonita, creo eu, ou polo menos que eu levo vivido da historia de Club Deportivo Arenteiro. Que se sinta agora mesmo e como se pode, fágoche un pouco a mesma pregunta que lle fixen a Juanfran, como se pode resurxir das cenizas e volver máis forte? Bueno, a caída deportiva xa está. Penso que agora tense que bueno, intentar que a caída pois do clube, este tema económico que é a principal seguramente, bueno, o obxectivo de solucionar ahora mismo, pois ten que ser canto antes para que non vaya máis. Xa está feito o descenso a segunda ref, bueno, son cosas que pode pasar a nivel deportivo, aínda que o tema económico fora ben, son cosas que poden pasar sabemos onde estamos, non? Nun club humilde que o seu principal obxectivo sempre foi a permanencia. Pero bueno, que a caída non sea máis grande que a que che manda o Deportivo, non? A min daríame moita pena porque sei o que costou chegar aquí, a ilusión que se creou aquí durante todos estes anos, como ben falas, eu vivín cousas aquí que non imaginaba, e ogallá isto pois se poda solucionar canto antes, primeiro polos meus compañeiros, que bueno, é un tema delicado, e segundo polo clube. Non lle desexo, por suposto, ningún mal a un sitio onde, bueno, pois, durante estes anos fomos moi felices.